O Concello de Lousame reclama unha mellor conexión a internet no rural. A alcaldesa do municipio sinalou que é de especial importancia para a pobación na actualidade. O mundo rural segue a toparse con trabas á hora de equipararse a outras áreas máis urbanizadas, é o caso de Lousame que conta cun amplo número de parroquias de forma moi dispersa por todo o territorio, o que conleva que sexa máis difícil a súa xestión. Para iso, a alcaldesa Lousame volveu a defender o rural e reclamou unha discriminación positiva para este tipo de zonas. Os concellos rurais eh, deberán de ter unha discriminación positiva porque conservamos moitas cousas que non son conscientes ata que chegue pois, o problema xa chegou ás vilas e chegará tamén despois ás cidades. Eh, creo que se si queremos conservar o medio ambiente, se si queremos ter sitios eh, Como, como é o rural, onde se conservan as tradicións, se conserva a cultura oral e sin ser oral, e moitísimas paisaxe, patrimonio paisaxístico, patrimonio cultural. As conexións a internet para fixar poboación no Concello é unha das claves para todos os territorios, como sinalou Teresa Villaverde. Temos que facer que teñamos pues, o, bueno, boas conexións eh, a internet eh, que aí queda un gran esforzo por facer, aparecemos nos mapas do Estado, aparecemos pero ao final eh, fan unhas zonas tan amplas porque o miran por número de usuarios, o cal, volvo a decir, discriminación positiva, mirar os beneficios de que, de que se consolide máis poboación no rural ou mirar beneficios, pero non beneficios solamente eh, eh, económicos, sino os beneficios sociais, os beneficios de todo o que antes mencionei. A alcaldesa de Lousame recordou a importancia que ten internet nos tempos actuais, tanto no teletraballo como nos estudos. Que traballa e teletraballou durante este tempo, os rapaces que son estudiantes e que teñen que facer utilizar eses medios para a súa vida académica, e que a veces se ve, se ve e non pensemos que en sitios remotos, non? A mellor, pois, por a maneira de implantar a fibra ou, ou, ou outras, ou, outras, ou outros elementos, se corta nunha mesma rúa que divide dous, dúas aldeas, pero dúas aldeas que están contínuas, e uns, unhas casas sí e outras non, e hai xente que está terriblemente perxudicada no seu traballo e na vida académica. Eh, estou facendo todas as xestións posibles e seguiremos a facer para que isto se vaya correxindo.